Pois imos falar de deporte e imos falar sobre todo de fútbol de élite, do que seguimos aquí dende hai moito tempo. Aquí en Culleredo hai dos equipos, dos clubes que son os que teñen moitos seguidores e seguidoras, hai outros moitos que os teñen, pero non están agrupados, non están pois apiñados, nunca mellor dito, en peñas. Son pois o Real Madrid, que ten esa peña madridista San Miguel, unha das veteranas a nivel estatal, e logo está o Deportivo da Coruña, que ten varias peñas e que, bueno, pois quizás sea que ten maior número de seguidores, que eso habería que miralo, non? Pero sí, pero é certo que quizás, desde logo, máis peñas o que ten aquí en Culleredo. E esta fin de semana, pois, remata a Liga a falta dunha xornada en Primeira División, na Liga EA Sports, o Real Madrid vai quedar subcampeón. Para os merengues é unha tempada triste para esquecer por moitas razóns, sobre todo a última semana na que, bueno, pois se nota que a situación no clube hai que facer unha limpeza, seguramente de plantilla, renovar, vai haber un novo adestador, todo apunta que será Mourinho, vamos a discutirlo agora. E logo está a outra cara da moeda, o Deportivo, que parece que ten, bueno, parece non, ten ao alcance da súa man ascender a primeira. Son 6 puntos. Todo pasa se gana esta fin de semana en Valladolid, sube a primeira. Se non, ten que gañar sí ou sí a Las Palmas, o derradeiro partido en casa, e Las Palmas algo se vai xogar. É dicir, o Deportivo, se gaña un dos 2 partidos que lle quedan, está en primeira división despois de, se o digo ben, 8 anos. O mellor, se perde a Almería e se tropiezan os seus rivais, que teñen un calendario bastante máis asequible ao Depor, bueno, pues a ver que pasa. Fernando Blanco e Fernando Sampedro son os nosos contertulios habituais cada semana. Fernando Blanco, como saben, é mestre de adestadores, creo que ningún adestador dos actuais en Galicia non pasou por los cuidados e pola sapiencia e polas clases de Fernando Blanco. E Fernando Sampedro, madridista de pro, a parte xornalista, non se dedica tanto a escribir de fútbol, pero escribe de cine, de música sobre todo, e, bueno, como decimos, lle otorga pues tamén esa autoridade que sufre ao Real Madrid e tamén disfruta ás veces, moitas máis veces que os deportivistas, seguro disfrutas. Aos dous, moi bons días. Que tal, San Pedro? Moi bo día. Onde está San Pedro? Estás aquí? Estou compungido, home, estou compungido. E Blanco, onde está Blanco? Que tal, Fernando? Moi bo día. Bo día, que tal, como estamos? Ti non estás compungido, non? Eu estou contento, alegre, ganou o Depor. Non, pero non me entendades mal. Non me entendades, estou compungido porque hubo moito falar do Madrid, pero pouco se fala de que el Real Madrid C descendeu de segunda a terceira federación. Ai, está enfadado por eso, isto. Claro, home, un descenso no clube non se pode permitir. Bueno. Eso que para desviar a atención do primeiro equipo. Ai, me caches como me biches aí, Non se nota que Blanco ten tablas, Sí. Aquí non tratamos esas categorías inferiores de Madrid, só as galegas. Eso. Bueno, home, pero ante todo información, non? Bueno, se vos parece, xa que estamos hoxe, vamos a empezar por lo malo, no sentido de que o Madrid, pues, vamos a analizar un pouco a tempada. Queda unha xornada, non nos despistemos, pero o Real Madrid pues vai quedar segundo, eso tampouco lle quita a ninguén. Vamos a facer un pouco balanzo, insisto que aínda queda unha tempada. Blanco, como califica esa tempada do Madrid? Para calquera outro equipo, outro clube, quedar segundo no campeonato de Liga sería un triunfo. Evidentemente para os blancos non. Home, non vai quedar sempre campeón, pero eu penso que para min este ano é un fracaso. O sea, ti podes quedar de segundo, pero tens que estar pelexando como ahora mismo, pois, por poñer o exemplo do Deportivo, con marxen de puntos máis pequeno, que non pode sacarche esa diferencia cando levas disputadas xa 37 xornadas, e que o Madrid, o sea, estea a esa distancia do Barcelona. Está a 14, non? A 11. Sí, a 11, pero, bueno, todos sabemos que a veces tampouco é polos xogos, sino por todos esos problemas que tuveron internos, ¿no? Que cada vez están saindo máis. É polos 18 puntos que nos roubaron esta tempada, bueno, como dio Presi. Bueno, xa empezamos. A culpa de Negreira. Ahora vamos a seguir. Sempre co Presi, o que digo Presi é lei. Pero cantas dixo que lle roubaron? 16 ou 18, non? Puntos, esta tempada. Bueno. Ti que dices, Blanco? Le roubaron tanto?
Eu penso que non, o sea, non creo, unhas veces é o que se fala, que che quitan, que ao mellor lle quitaron máis dos que debían, pero o dudo moito porque conozco como funciona un pouco o sistema e aparte que o están dicindo os mesmos árbitros públicamente. Pois, que... entón, perdón, Blanco. A ver, vai protestar, protestar. No, voulle facer unha pregunta. Si conoces, bueno, como acabas de decir, que conoces un poquinho ben como vai o tema dos árbitros. Entón, a ver se me podes responder unha pregunta que mira, me planteaba eu onte. Por que habendo 20 árbitros en primeira, o Madrid sempre lle pitan os mismos 6 ou 7? Unha de cada 2 ou 3 veces está no VAR González Fuertes ou Iglesias Villanueva. Alguén mo pode explicar? Bueno, se está no VAR, que este no VAR pode consumir onde queira, Dentro do grupo ese de que lle chaman eles de élite, dentro do arbitraxe profesional, porque ademais ahora ten dedicación exclusiva, como sabes, e cobra moito, pois bueno, hai, digamos que ao mellor hai dous grupos, de 1 ao 10 e do 10 ao 20, e do 11 para baixo non están, digamos, catalogados como para pitarlle. Non poden pitar un Real Madrid Oviedo. No, porque lle dan aos árbitros internacionais. E iso non é un pouco romper as reglas de igualdade, Fernando. Sí, pero esas reglas de igualdade xa romperon desde que chegou Tebas, con todo igual que o tema da Liga con o tema do calendario, que antes ti sabías cando xogabas na xornada 37, xogabas na 24 e agora non. Entonces, como queren facer cambios e modificacións que moitas veces son para peor, pois por ese motivo... Casi todas son para peor, sí. Claro. Bueno, entonces, claro, digo yo personalmente, unha opinión, pero creo que opinades como a mí, me parece. Sí, a verdade. Aí ven o problema, pero lle pasa na primeira e pasa na segunda, de que aquí ao mellor o Deportivo e se queixaban da xente que mandaron do VAR onte pa o Deportivo, porque ademais viña del Cerro, un árbitro de primeira, que ao mellor non tiña que estar en segunda, pero bueno, que como ahora o colectivo está tamén un pouco revolto e con as novas normas e si as más, os penaltis, porque algo teñen que cambiar, porque si non justificaban tampouco esos 300.000 euros que cobran, ¿no? Entonces, teñen que facer algún cambio, alguna cousa que, a ver si para a próxima tempada van cambiando algo, pero desde logo para mellor, que non sean solamente os sueldos, ¿no? Isto xa, ahora, falando da segunda división, que me fai moita gracia, porque además é que leín o que, a ver, seguro que todos o coñecen polo nome, o que lle pitou o Deportivo non onte, a semana pasada, Arcediano Monestillo, que polo visto leva 15 anos en segunda división, ese árbitro. Está estancado. Sí, xa creo que ten 42 ou 43. Por que ese home non dá subido, non lle dan a oportunidade de pitar en primeira, por exemplo? Tampouco baixa. Vale, pero tamén o Zaragoza era o equipo que máis tempo levaba seguido en segunda división e agora xa non o vai ser. E se vai a primeira federación, que eso tamén é unha tragedia. Non, pero é que me chama a atención eso, que o Madrid pois sempre lle pitan os mismos 6 ou 7, que ademais son a cada cual máis ceporro, pero lle pitarán tamén o Barça, supoño, os mesmos, non? Sí, creo que máis ou menos. Blanco. Creo que máis ou menos é o mismo. Pero, a ver, eso sí que me parece unha discriminación. Pero, a ver, si son árbitros de primeira, son árbitros de primeira, Leñi. O que decías de Arcediano, igual é que non sabe idiomas. Ahora miran outras cousas. Vale. Entonces, vai o tema por aí. Ahora queren facer, como digo, varios cambios para o ano que ven, entonces ahora estarán esperando a que cumpla a edad de xubilación Arcediano e pasalo ao VAR, é o que van con todos, por eso está ese colectivo, por eso non lles gusta que se fale de que poden pasar ao cuerpo arbitral os xogadores de fútbol, porque hai moitos que non xogaron a fútbol na súa vida, entón hai xogadas que non as acaban de entender. Oiches, Blanco, aí o problema é que se lle dá mala tecnoloxía, supoño eu, máis que o tema do idioma, porque o idioma sería para pitar o mellor en pero que hai moitos xogadores estranxeiros en todos os equipos, tanto en primeira, en segunda non tantos igual, pero ao mellor se leva a tecnoloxía e non se sabe comunicar co pinganillo co cuarto árbitro e esas cousas, non? É unha excusa peregrina, Non, digo eu. Sí. Digo eu que será máis ben eso, pero bueno, non sei. Igual que a chorrada de, porque non ten outro nombre, de que a partir de esta tempada que
solamente se lle podía decir o nombre e o primer apelido, o sea, cando todo o mundo sabe desde fai 40 anos que eran os dous, claro. Se lle conoce a todos os hábitos, pois López Nieto, 40.000, García de Loza, e ahora no, ahora só o primeiro, resulta que ahora non ten nai. Pero eso venía ao parecer porque a época do franquismo, non? Sí, eso viña porque nos 60 estaba Franco Martínez, un árbitro, un colexado lexendario, non? Sí. O recordo de neno. Bueno, pois claro, entón decían, arbitra el señor Franco, entón claro, non quedaba moi ben a cousa. Entón, para diferenciar, empezaron a chamarlle Franco Martínez polo segundo apellido, e chegou hasta agora, que os periodistas na televisión o aguantaron 3 xornadas na prensa escrita igual, e a partir de aí pois xa volven a ser, pois eso, Arcediano Monestillo. Sí, que máis que con eses apellidos ese home naceu para ser árbitro. Claro. Como era Acebal Pezón durante moitos anos, nos 70. Sí. Había alguno que tiña uns apelidos como moi rechamantes. Bueno, hai que facer limpa no Madrid para o ano que ven. Se vai facer. Que limpa hai que facer? Bueno, levo toda creo que dende Navidade xa dicindo que 12 ou 13 me sobraban. Esa lista concreto. Esa lista incluso se ampliou, na miña opinión. Antes me quedaba con Lunin, por exemplo, pero despois dos últimos partidos que lle vin xa non. Carreras tiña mis dudas, xa non teño ninguna, pode volver para vir por Racing de Ferrol tranquilamente. Que veña para o Depor. O Depor, mira, porque non, que ayudara. A hora de quedarme... Quen llodera, pero para Madrid non vale. Non. Escoitache, Blanco, quen llodera, pero para Madrid non vale. Además faime gracia. No, pero que condescendencia, a ver. A ver, sede sinceros. No, a ver. Que bolo dera. Home, sí, pero claro, para Madrid non vale. Entón para o Depor sí. Pois claro que non. Moi ben. Pero o Depor vai estar en primeira. Vamos a ver. Vale. Mira, cales son os dous equipos? Hai dous equipos en Europa que calquer xogador que deixa o Madrid lles interesa, logo algúns os fichan, outros non. A Juventus e o Manchester United están sempre pendentes a ver que solta o Madrid para collelo. Sempre. Eses dous, logo hai máis. Pero eses dous equipos collen calquer cousa que deixa o Madrid. E mira, vos dou outra prova. Vos dou outra prova. Prelista de La Fuente. Fran García, que non vai ir ao Mundial, pero está na prelista, por diante de Carreras, que xogou bastante máis ca él. No, pero Carreras este ano non tivo un bon ano. Pero xogou bastante máis ca él. Pois está Fran García. Fran García xogou onte. Sí, non, algún partido máis. E non está a facer mal, cuidado. No, claro, para mí non, é que eu xa dixen en Navidades, eu me quedo con Fran García, será tosco, será can, chámalle como queira. Can? Eu chamo can o que corre como polo sin cabeza, moitas veces. Vale. Chamo así, cousa miña. Pobres cas. Non é peyorativo, todo o contrario. Ya, pero sona mal. Bueno, pois é un moquedo. Fran García é dos que me quedaría para a tempada que ven no Madrid. Igual que Arda Güler, Tchouaméni, Carvajal polo que foi. Tchouaméni ou Valverde? Te podes quedar con un, Valverde tamén, me quedo cos dous. Valverde para mí é o corazón do Madrid, Ahora está a guerra entre Vinicius e Mbappé, que si se ten que ir un, bueno, eu sigo nos meus 13, Vinicius, gracias por todo e que te vaya bonito. A ver, non se pode prescindir dun tío que te mete 40 e pico goles por temporada. A mí Mbappé me parece un xogador galáctico, pero me parece tamén que o comportamento del vai ao seu. Me parece un Neymar da vida. No, un Neymar é Vinicius. Bueno, Mbappé tamén. E as últimos días Mbappé un pouco se máis, notou tamén bastante. Mbappé un pouco máis high class. Bueno. Blanco, tú que dis? A quen votamos do Real Madrid? Eso se vai encargar Mourinho cando veña, xa sabe, e aparte cos informes de Arbeloa, que son íntimos, a ver se non o deixa de segundo. Que o Gallá o deixara de segundo, pero non creo que rápido, non creo que fagan ese champú. Fai a limpia, xa fai desde Portugal, o sea que por eso eu penso que efectivamente xa falamos máis luns aquí, que o Madrid, esta plantilla que fixo non está moi ben confeccionada, empezou mal desde o principio. Ao final vimos como Arbeloa botou man de 5 ou 6 do Castilla, que eso xa é o peor que pode pasar para os profesionais do Real Madrid, me refiro, porque fichas o mellor do mundo e da Europa e che van a quitar as castañas do fuego 5 chavales do Castilla apañado, vamos. Entonces
penso que ahora mismo lle sobra moito. Para min, desde logo, o primeiro que largaba era Vinicius. Vinicius non lle fixo ningún ben ao Madrid en toda a temporada. Estou de acordo. Campo que iba servido xa desde o inicio, provocacións ao público, se poñera o público xa en contra. Moitos aficionados que hai do Madrid por todos os campos de España, e xa os tiña enfrentados incluso hasta os propios aficionados do Madrid. O sea que eu penso que en lugar de axudarlle lle perxudicou moito en esta liga. Eu creo que o primeiro, a partir de aí, ir confeccionando o equipo, se queren darlle entrada a varios da canteira, pero bueno, me imagino que sempre será despois de que o próximo adestrador que veña confeccione. No, é que tamén equipo, hai que ter en conta os cedidos, o sea, estou falando de Nico Paz, Jacobo Ramón, Chema Andrés, Hendrik. Chema Andrés non se fala del, pero está sendo un dos mellores centrales da Bundesliga no Stuttgart, que se meteu en Champions. Bueno, pois a ver que se fai con eses xogadores, o propio Hendrik e algún máis que anda por aí. Eses 4, por exemplo, é que hai que darlle esa oportunidade. Igual os deixan un ano máis, bueno, algún igual queda un ano máis cedido, pero no mesmo equipo, pero hai que telos en conta máis pronto ou máis tarde. Logo, eso que ahora, a ver, eses 4 ou 5 que subiron do Castilla se non van a volver a baixar. Entonces, igual, aí destes que subiu ahora Arbeloa, quedará Tiago Pitarch e Gonzalo. Gonzalo xa estaba, pero Gonzalo xa estaba, xa tuvo ficha do primeiro equipo este ano. E os outros terán que cedelos, como estes anteriores. En todo caso, vos deixo sobre a mesa unha pregunta, porque senón despois non nos dá tempo a falar do Dépor e temos que cambiar de tercio, pero os deixo unha pregunta, me gustaría que, bueno, brevemente a respostades. Evidentemente, agora hai que facer unha limpia, pero se o presidente sigue decidindo el, o tema Vinicius, por exemplo, vai ser difícil que Florentino o deixe marchar. Si ven Mou, por exemplo, que se fala de que vai vir Mourinho, parece que xa vai ser, non creo que Mourinho lle deixe decidir o presidente. Deixará o presidente que decida o adestrador? Blanco, ti que dis? Eu creo que despois do fracaso deste ano, o propio Florentino o sabe, porque o maior problema foi cando cesou a Xabi Alonso. Ti, no momento que desautorizas ao adestrador, falo de o Madrid, ou falo do Portazgo, ou do Culleredo. No momento que ti desautorizas ao adestrador, o vestuario te xa morto, porque si el dice que non quere Vinicius e que non o vai a xogar, te dice que Vinicius ten que xogar si ou si, si non vas ti fora, que foi o que fixo con Xabi Alonso, aí xa che gañan o vestuario os xogadores, xa fan o que lles dá gana, entonces eso non o vai a permitir Mourinho. Entonces, ou se vai Florentino, porque falan que por motivos de edad, que igual quede como presidente honorífico, que deleguen unha persona máis xoven, ou entre outro presidente xe de que hai eleccións, pero o que ti non podes facer nunca é desentrenador. Pode estar equivocado, tamén pode estar equivocado, pero se é unha maioría e hai xente, incluso dos propios xogadores, que están en contra de todo o revuelo que arma no vestuario en cada partido, Mourinho eso non lle vai a permitir a Florentino. Penso que ou chega un pacto con el de que se dedique a xogar e que non abra boca, cousa difícil, pero se non Mourinho ten que salir, pero vamos, a primeira hora de que chegue. É que entendo Blanco que si como parece con bastante fundamento ben Mourinho, é que o pactaron xa, porque Mourinho non creo que vai a vir baixando os pantalóns. No, claro, eso hai unhas conversacións. Mourinho non. Seguro. Non sei outro, el non. Está seguro que, bueno, este día, por eso él decía de que falaba ayer Mourinho que dixo que a xente que non era tonta, lógicamente polos aficionados, que hai conversas e que mañán seguramente vai a tomar a decisión, pero seguro que eso xa está falado, claro, dirá, pois, incluso penso que moitas das baixas é tamén polos informes que ten ahora mismo de Arbeloa, ¿no? Porque é íntimo de Mourinho e pode decir, pois este, bueno, algún deles, pois, dades un margen da pretemporada, pero vamos, que sabes a que les teñen que ir fora, eso seguro. Xa sabes seguro quen é o cuarto delanteiro. Que é Mbappé, non? A ver, eso é unha chorrada. Bueno, é unha chorrada, pero deu moi mala imaxe.
Sí, de cara... Deu mala imaxe. Bueno, todo o Real Madrid, a verdade é que as últimas semanas foron para esquecer. Vamos a meternos no Depor, o galla que o Madrid poda resurdir de aí, porque non merece un equipo como este, un clube como este, un clube sempre señor, esta situación, e polo madridismo, evidentemente, o galla que a campaña que ven sexa un resurdimento. Falamos do Depor. Está aí, Blanco, está aí a cousa. Sí, penso que, bueno, viñemos falando de todos estes días de o tema de estes partidos que quedaban, falábamos do viaxe a Cádiz, que foi importante o gañar ali nos últimos minutos. Sí que é verdad que o Depor non está facendo un xogo brillante que encandile a afición, pero é moi difícil ganar e empatar tantos partidos seguidos. É un xogo que eficaz, que a moitos aficionados non lle gusta. O primeiro, porque é un xogo que é moito de posesión, pero pouca eficacia arriba. Falamos desde o inicio da tempada de que este equipo non tiña un goleador, como non o ten, o vai sacando así a pingas con o tema de Zaka, outras veces o zapatazo de Soriano, os penaltis de Yeremai, pero non ten como pode ter un Almería, pois o Racing de Santander, o Málaga a Chupe, o sea, hai unha serie de xogadores arriba que marcan a diferencia. Se o Deportivo chega a ter ese tipo de xogador, o Deportivo estaba claro que iba arriba. Onte era un equipo que falamos que era moi temido. Andorra, primeiro, porque non se xogaba nada, e segundo, porque xoga moi ben e ten bons xogadores. É o equipo con máis posesión de xogo de toda a segunda división. A mí o que máis me gustou dos que pasou por aquí. Sí, é moi tiquitaca, sí. Claro, é que é un xogo que quere Piqué, como busca ese tipo de adestrador para facer un xogo moi parecido ao Barcelona ademais con xogadores Guardiola. Con xogadores, polo menos para min, totalmente descoñecidos, moi novos, todos, sí. A mí me deu moi boa impresión o Andorra. Xa me dera boa impresión no partido de ida. O que pasa que estaba cabreado porque nos ganaron, pero me deu moi boa impresión, é un equipo que sale a xogar, A sorte que tuvo o Depor onte foi que aos poucos minutos de marcar o gol o Andorra, que salvou ali baixo paus Sergio, outro que era propiamente que se mete ese gol, adiós o Depor, O sea, aí quizás se lle apareceu a Virxen de Pastoriza, porque se chega a meter ese gol... Pero, a ver, adiós. Fernando, eu por eso digo sempre, eu non me queixo tanto do xogo do Depor este ano, o que me queixo é de... vamos a ver, esa tirar os partidos na primeira parte, por exemplo, ese botar para atrás, ese centrocampismo defensivo, de eso me queixo, de que o equipo non xenera ocasións ata que está no minuto 70, que está apretado, e aí é cando aprietan. De eso me queixo eu. Cando os demais están cansados. Claro, pero eu me queixo deso, non me queixo do xogo, non digo que algo... O equipo ten un xogo cando queren, xoga moi ben. Pero claro, lle falta, aparte da eficacia que distí, lle falta que parece que salen a esperar a que non les metan un gol. E eso non pode xogar se queres ascender. A mí unhas estadísticas que sacaron ahora fai pouco a nivel de prensa de que me parece que non sei se eran 8 ou 9 partidos que os gañaba ou empataba nos últimos 10 minutos, o sea, sí. Que eso, o Depor en eso sí que tamén, bueno, se ve que apretan, que nunca dá o partido por perdido, eso, bueno, é unha boa cousa a seu favor, pero quizá non tiña que haber esperado tanto e facernos sufrir tanto aos aficionados. Ayer, como digo, era un rival complicado que non sabía o Depor que si ir arriba a presionar ou esperalos repliegue para tratar de sacar ese balón, pero o porcentaje de posesión por parte do Andorra non sei se foi 60-40 ou 65-30, sí, bueno, cosa pero tremenda. Tivo máis oportunidades o Depor, e atacou sí, máis. Sí, porque depois o Depor lo mete xente de calidad. A ver, é mellor equipo. Tema de Soriano, leva unha temporada tremenda xogando todo, te larga un zapatazo desos, hai xente con calidad. Depois o segundo, bueno, xa é máis... No, moi bo control. Pregunta importante. Eu non son fan de Zakaria, pero a verdade é un golazo. Xa nos quitan o gol. Estaba Vilensongo en fora de xogo cando sacan de... Non, porque viña dun saque de banda. O saque de banda non é fora de xogo.
Saque de banda non é fora Vale, de xogo. é o que quería saber, eso non o coñecía, e imagino que ninguén protestou. En saque de banda non hai fora de xogo. Ti podes estar en fora de xogo, pero si é que estaba. Pero si o balón ven de un saque de banda, non existe aí fora de xogo. Por que non o sei? O por que non o sei, pero é así. Bueno. Están as reglas así. Están así as reglas. Bueno, pero me deixades tranquilo porque claro, dicía, va a ver se va a entrar o VAR, Steven, ata que rematou o partido pendente de que o árbitro se levara a man á orella. E dixen, eso ten que ser unha norma, ten que ser que cando sacan de banda seguramente non entra en xogo, e quería preguntárvolo en público. Sí, é así. O sea, que non nos regalaron nada. No. Oye, o gol de Zaka foi un golazo, Sí. É unha norma absurda, non sei a santo de que ven, pero é así, de fai moitos anos. O gol foi bo. Sí, o controle a media volta, sobre todo, impresionante. gañarse a posición, como se gañou, que en outro partido do Leganés xa lle terían pitado falta do dianteiro, pero bueno, gañarse a posición, como fixo o control que durmiu a pelota, a mí me gustou, e tamén ese gol que non entrou, que estaba en fora de xogo, esa volea que sería o 3-1, bueno, onte Zaka parecía que estaba enchufado, non? Sí. Non sei como vedes vos. A verdade é que, bueno, o tema de afición, independentemente do xogo, é que eso ver ali a 29.000 espectadores, como estaba a calle, como estaba o recibimento ao autobús, eso se ten que levar en voladas ao Andorra, que a un partido normal do Andorra de vender 3.000 estaban alucinados. Claro, chega un momento, no minuto 80, que ves que empezan todo o estadio a cantar, e a verdade que eso incluso pa o árbitro e pa todo, eso impresiona, o sea que o problema deso o Depor está dando puntos, a afición. O problema deso, Fernando, é que o próximo partido, que en este momento na historia do Depor é o máis importante, volver á primeira, en Valladolid. Que facemos? En Valladolid, ademais, grandes amigos. Sí, grandísimos amigos. Que vai pasar aí, Blanco? Pois gañar un 0 igual que en Cádiz, non lle queda outra. Porque se xoga o ascenso, xa creo que hai 1.000 que van con entrada, pero que igual sin entrada van outros... Que non pase nada, que non pase nada. Entonces, ahora, que está claro que... O Zorrilla, a verdade, é que está nun descampado, ali nunha das entradas da cidade. Estes equipos, ao igual que o Andorra, que ahora mismo veñen na clasificación, que non se xogan nada, que non sabe se están primados, se non están primados, pero que corren e pelean como se estuveran xogando descenso. Pero bueno, que o Valladolid, cuidado que desde que está Escribá, que creo que é o técnico actual, porque o equipo este leva 4 adestradores este ano. Entonces, pero que perdeu solamente un partido desde que está él, que me parece que foi no mes de febrero, solo perdeu en casa o Valladolid co Burgos 0-1. Bueno, pero xa lle toca perder outra vez. De feito, levan, eu estou un poquito asustado porque levan nos últimos 5 partidos, eu vexo moito en moitos xornais como Marca, por exemplo, te van poñendo a clasificación, te van poñendo os partidos os últimos, non? O Deportivo, por certo, leva 4 gañados igual que o Racing de Santander, das últimas 5 xornadas, gañou 4 menos a segunda desas últimas 5 xornadas, que empatou o Racing igual. E o Valladolid gañou, perdeu, ahora lle toca gañar. Teño medo eu. Bueno, non sei. De que depende que o Depor gañe? Crees que o Deportivo Blanco está mentalmente preparado? Ten a capacidade psicolóxicamente? Está este equipo, que para mí é moi novo, preparado para esa presión? Eso é moi difícil de predecir, se non eres incluso psicólogo ou estás dentro. Sí que é verdade que onte observei en varios xogadores, en Arnau completamente, non sei se outra vez Jeremai, solos, o sea que incluso con problemas para que lle quitaran resbalar, eso demostra que tes un nerviosismo encima, que hai xente, xogadores que non queren o balón. Hai outros como Alti, Ximo, Escudero, Coagliata teñen unha experiencia, e todos eses incluso o piden, teñen incluso un bagaje de, como o caso de Alti ou Escudero, con moitos partidos en primeira, Ximo, que se nota moito no campo. Entonces, depende como entren, saben que o Deportivo non é de marcar nos minutos iniciales, que
E nos finais moitas veces. Que a veces che regalan un tempo, sí que é verdad que é difícil facerlle gol, pero que a veces unha primeira parte a regalan e non xogan a nada. Entón te apretan na segunda, buscarán o desgaste do Valladolid, que se vayan os xogadores asentando. Ahora xa Antonio Hidalgo non é como cando falábamos na primeira volta, que dun partido a outro cambiaba 4 ou 5, ahora vemos que os cambios son mínimos, salvo expulsión ou lesión, como foi onte que meteu a Arnau no sitio de Novi, e despois vai facendo os cambios, pero ten xa un 11 tipo, que eso dice moito. Penso que en Valladolid, pues bueno, que falamos, que lle vai a costar, lóxicamente, pero creo que hoxe por hoxe, sabendo que depende dese resultado, vamos, ten que gañar, salvo unha desgracia, sí ou sí, ¿no? Bueno, home, pero mira, levades dicindo toda a tempada, perdón, que lle falta un dianteiro centro deportivo, pero si o que ten catro, que son os que lle están sacando as castañas do lume ao fin e ao cabo. Un día marca Stoikov, outro día Zakaría, outro día Mulatieri, e outro día Vilensongo. O sea, estamos falando de 4 dianteiros centros, que a veces hasta hai 3 xuntos no campo. Nas últimas jornadas están marcando. Por eso, que malo será que un dos 4, o sea, non ten un bo, digamos, un no, top, claro, un titular, pero sí ten 4 dianteiros centros que, curiosamente, pues eso, salen na segunda parte, o de turno, un día é un, outro día é outro. É que xa non me atrevo a decir cal é o millor. A ver, o mellor a día de hoxe me quedo con Ensongo. Eu tamén. Pero a ver, é que che fai unha xenialidade o Percebeiro como onte, que lle dis? Claro, sí, sí. Bueno, o importante é que para este final de tempada menos Mella ten a todos os xogadores prácticamente, que os ten enchufados, que están todos motivados, e que, bueno, pues esta fin de semana, si no despois queda o partido de Las Palmas, pero bueno, tede sempre moi presente a frase de Arsenio, tede cuidado coa festa, Sí, no. Que eu onte decía que non nos quito dos fuciños, agora Valladolid. É que se non se gaña en Valladolid este fin de semana, o Dépor é moi especialista en cagala no último día na súa casa. Porque Las Palmas vai vir con intencións, evidentemente, que Las Palmas se xoga moito. Claro. Intencións deportivas ou intencións económicas, da igual, pero... Non, deportivas. Las Palmas se quere clasificar. Ten que deixalo resolto en Valladolid, eso está claro, sí, non vai ter problemas. Que se non vai pasar, pode pasar o de sempre. O Almería non vai perder, Tampouco se contaba que perdera outro día, vai. O Sporting non se xoga nada. Bueno, sí, por eso. Pero ahora, sabes que pasa? Que empezan os maletís a viaxar, Claro. Pero mira, ainda este fin de semana non vou decir nomes de equipos, pero... Bueno, nos marchamos que xa son cuarto. Eu que coñezo, bueno, teño moitos coñecidos igual que ti, Blanco, o sabrás millor que a min, no fútbol local, en primeira autonómica, segunda, terceira, andan circulando maletíns, pero vamos, que é unha barbaridade. Do que me entero eu, que é pouca cousa, O sea, a ver, pouquiñas cousas, pero sei, por exemplo, un equipo que lle dá a outro, pues, 10.000 euros por gañar. Jesús. Sí. Estou falando de equipos de Coruña e comarca, non digo nomes, pero 10.000 euros por gañar. Pero estás vendo, xa aparte de que efectivamente o que fala San Pedro, pero en primeira, o Español, que levaba 16 partidos sin gañar e de repente gana os dos últimos. Como se toma eso? O sea que bueno, Valverde, algún día tiña que ganar. Valverde, que se estaba gañando con Mantega, ya que entrega o trofeo, e resulta que desde fai un mes non gana un partido, o Atleti Bilbao, pero xa hai cousas que non fai falta saber de fútbol, Xa, bueno. A sospeita sempre está aí. Por eso eu tamén estou un poquinho asustado, digo, a ver que vai pasar en Valladolid. Valladolid xa son equipos que non levan ben desde a mitad do pueblo. A afición, por lo menos aquí aquí en Riazor non gusta. Isto sí que non o sei eu lo pregunto porque estades máis postos no Dépor que a min. Por que se di, bueno, eu leo por aí que certo, que a federación, que os altos estamentos non lles interesa que o Dépor suba a primeira? Eso supoño que o dirá calquera que lle va mal, e o decimos tamén no Dépor cando nos va mal a nós. Supoño que eso decimos todos cando vemos fantasmas onde o mellor non os sabe. A única eu pregunto porque non sei. A única explicación que lle vexo que a federación non se ve interesada, ou digo, teba só as televisións, porque
Ahora mismo creo que o Depor é o que máis tirón ten nas televisións. Eu penso que sí, non? E En lles primeira interesa non o vai a ter, Elles pero interesa que quede en segunda, claro. En segunda, ainda que descenda o Zaragoza ou o Mirandés, pois eses non teñen nin a mitad co Depor, está claro. Sí. Claro, para que sexa máis comercial a Hypermotion. Claro. Bueno, pois E ahora, imagínate o próximo domingo a Valladolid, desplazarse 1000 personas, pois ainda que solamente 500 pernoten ali, comidas, bebidas. Sí. Canto se nega eso. Igual en primeira resulta que depende como vaya na clasificación van 200. Pois unha razón de máis para non dormirse esta fin de semana, dalo todo os xogadores, ter un poquinho de sorte que sempre tamén xogan. Eu penso que o próximo luns falamos de primeira, tanto Madrid como o Depor somos de primeira. Hai que empezar xa. O Madrid fijo, Ya estamos aquí. Bueno, o sea que estamos de resaca o próximo lunes. A ver se é verdade. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, moitas grazas. Un placer, que Deus che oiga, Blanco. Veña. Unha aperta. Ata a semana que ven. Chao.